Seguimos na pobra onde ante os continuos accidentes que se están a producir na zona das piscinas naturais, o Concello vende a adotar varias medidas en colaboración con Protección Civil. O Goberno Municipal da Pobra vai dotar a zona das piscinas naturais da Pobra de cartelería e sinalización, indicando cada zona e os riscos que se poden atopar en ela, co fin de evitar os accidentes como os acontecidos nesta última semana, Alguns dos cales tiveron carácter grave. O alcalde Xosé Piñeiro explicou que esta zona de piscinas naturais está a lograr cada ano maior afluencia de xente, polo que os accidentes tamén se incrementan. O primeiro que nos pide Protección Civil pois sería a necesidade de un cartel con un plano indicando os tres ríos e a posición das, das piscinas ou pozas naturais. Isto é importante porque a xente de fora pode si sí, orientarse, saber exactamente onde está e se hai unha situación de risco de accidente, poder comunicar a posición exacta, porque xa ten pasado de que non sabían exactamente onde estaba e se perde un tempo pois precioso, non, para poder atender rapidamente a persoa accidentada. Por tanto, iso é unha de, outra das posibilidades e eh tamén vamos a valorar eh, colocar algún tipo de, eh, de pasamanos, pasarelo ou algo que axude ao tránsito pola zona. Que non é non consideramos nin valoramos que é esa o donde está o perigo, como decía, non, o perigo está nas propias piscinas, onde ali non vas a instalar ningún tipo de pasamos, simplemente hai que eh, confiar na, na prudencia da xente e sabemos, bueno, que esta situación se está dando porque eh, a asistencia cada vez vai a maior, a afluencia é maior e, e persoas pois tamén de máis idade, de, de fora que non coñecen o sitio e entonces é cando existe un risco maior. A... Tamén se vai determinar con sinalización as zonas onde está prohibido aparcar para deixar aberta a circulación aos equipos de emergencias en caso de ser necesaria a súa presenza, evitando situacións como a do pasado fin de semana, cando os camións de bombeiros se atoparon con vehículos aparcados impedindo o seu paso. Colocarase unha baranda en determinados tramos do acceso evitando caídas. E tamén se vai solicitar a determinación de praia fluvial á zona das piscinas para poder dotar as desocorristas de cara aos próximos anos. Vamos a asegurar a evacuación e a chegada dos vehículos de emergencia. Houve problemas no final da estrada provincial, a estrada de diputación que remata no que se chama Aldea Bella, e houve problemas para que o camión dos bombeiros pudera pasar porque, claro, os, os vehículos aparcan os dous, as dúas beiras da estrada e isto non pode darse. Esta situación sí que vamos a corregir de, de raíz coa co, colocación de cartéis e, bueno, perdón, de sinais de proibido aparcar, de se retira con grúa e pasaremos a dar as instruccións aos municipais de que sancionen no caso de que non se respeten, porque eso sí que esa situación sí que non, non podemos permitirla, non? O que será imposible realizar é o arranxo dunha pista de acceso ás piscinas máis visitadas, dado que se trata dunha zona cun patrimonio arqueolóxico e natural que non pode ser danado. Queremos deixar claro que é un parase natural, é un, un espazo natural que os máximos valores que teñen son o patrimonio cultural, ou patrimonio arqueolóxico, como decía, e natural. Por lo tanto, non podemos mellorarlo hasta certo punto. non É unha ruta, unha senda de montaña, de media montaña ou baixa montaña, como que isto pero que non vamos a destruir con de outra maneira eh urbanizando, digamos. En todo caso, pois limpeza de malezas, como xa se fixo o ano pasado, eh que se fixo toda, toda a as campiñas e recibimos pois os parabéns por parte do do distrito, porque foi un bo, un bo traballo por parte da brigada antincendios neste caso. E e si, tamén así que hai problemas a veces cos pues, con vehículos que se chegan demasiado, etcétera eh, tamén vamos a tratar de, de regularlo e controlarlo. Dende o Concello da Pobra agradecen a colaboración e rápida resposta de Protección Civil e Policía Local.